O alcalde Adolfo Muíños comparte o malestar existente entre a veciñanza e os comerciantes da vila, a consecuencia das molestias que están a ocasionar as obras de saneamento e renovación de Edar, que se acometen actualmente no Paseo da Ribeira. Compartimos evidentemente o incomodo que xenera a cidadanía e especialmente ao comercio, non? Nós tamén somos os máis interesados en que rematen dunha vez por todas as obras, que se fagan coa maior das celeridades e nos devolvan un pouco a normalidade que todos queremos, non? Agora, neste momento, faltan uns días para que executen as probas que están realizando na zona, por así decirlo, máis crítica, que é o estreitamento que se dá en Rianxo, na zona do Peirao da T. Ainda así, apoia a actuación, segundo él, de vital importancia para o municipio. Unha obra que respaldamos, entendo que ademais é importantísima para Rianxo, para o sector especialmente do mar, en conxunto para todos, non? Evitar que haxa contaminación dirixida ás augas da nosa ría, eu creo que é unha prioridade para calqueira goberno, e nós sumámonos de alguna maneira a esa absoluta necesidade de renovación da nosa depuradora. Unha depuradora que conleva o conxunto da obra un investimento de 14 millóns de euros, é probablemente dos investimentos máis importantes da Xunta de Galicia na nosa ría, e evidentemente apoiamos esa actuación. O que si apuntan dende o Concello que tratarán de buscar algunha alternativa que palíe na medida do posible as posibles perdas que esta actuación está a ocasionar. Vamos tomar algunhas medidas que teñen que ver co tráfico, que poden paliar en parte ou se acomodan ao que nos solicita a Asociación de Empresarios e algún outro colectivo que nos traslada determinados pequenos axustes para ver se favorecen o que se pode facer. Non é fácil, porque Rianxo ten unha especial orografía e un sistema viario que depende moito desta estrada do porto, non está, por así decirlo, preparada para unha grande circunvalación que non ten, e, polo tanto, hai unhas obras que realmente nos van incomodar pois un tempo, non?